Punto quinto, solicitude ao Ministerio do Interior de implantación dunha oficina da Policía Nacional no Concello de Betanzos. Por todo o socialista, teño a palabra. Vale. Ben, eh, por todos os grupos aquí representados, eh, he coñecido que a Policía Nacional acude con a periodicidade de dúas veces eh, ao ano, durante unha semana, ao noso Concello para realizar os trámites de renovación e expedición do documento nacional de identidade atendendo en cada unha destas semanas a unhas 300 persoas, é dicir, unhas 600 persoas ao ano, non só veciños e veciñas do noso concello, sino dos 16 concellos que forman parte do noso Partido Judicial que eh, utilizan esta eh asistencia da Policía Nacional para facer eses eses trámites. Agora ben é certo que moitísima xente do noso concello e da nosa do noso partido judicial, da nosa bisbarra, teñen que acudir a, a Coruña, concretamente a Avenida do, do Porto, ven a, a Lonzas, a realizar estes trámites, posto que esas dúas semanas durante o ano non son suficientes, obviamente, para atender toda a demanda. Ben, a Policía Nacional ten as competencias exclusivas na tramitación e e renovación tanto do documento nacional de identidade como do pasaporte, así como todos os trámites relacionados con estranxería ou as, eh, especios, eh, sobre os xogos, os xogos recreativos. Por lo tanto, para facilitar a estos 80.000 veciños que potencialmente se verían beneficiados, veciños do noso partido judicial, de que a Policía Nacional estuvera eh, con unha oficina en Betanzos presente durante todo o, o ano, o que se solicita é eh, que que eso que a Policía Nacional teña aquí unha oficina como a ten noutros concellos de Galicia de similares características ao noso. Por lo tanto, o acordo moi sinxelo e sería eh, primeiro solicitar ao Ministerio do Interior a implantación dunha oficina administrativa da Policía Nacional no Concello de Betanzos para mellorar a atención aos cidadáns na realización de trámites administrativos como expedición do documento nacional de identidade, pasaporte ou permisos de estrangería. Segundo, o Concello de Betanzos comprometese a colaborar na prestación de dito servicios aos cidadáns facilitando un local e dependencias adecuadas, é dicir, mobiliario e equipamentos en Betanzos para a implantación da oficina da Policía Nacional solicitada. Igualmente serían de contado concellos gastos correntes de funcionamento, mantenimento e conservación das dependencias cedidas. Terceiro, remitir o presente acordo da de delegación e a súa delegación do Goberno na Comunidade Autónoma de Galicia, que o fin de que estas trasladen e apoien a presente solicite do Ministerio do Interior ou a tratarse dunha competencia do debandito organismo. E cuarto, notificar este acordo ás persoas interesadas e comunicar aos servicios municipais afectados para o coñecemento e para os efectos oportunos. En resumo, acercarlle a cidadanía a poder realizar estes trámites sin se que teñan que desplazar á capital da provincia portavoz en Común. Bueno, referente ao punto anterior, nos sumábamos ao que dixo o alcalde, por eso non dixen nada, digo que non se entenda que non, non nos despedimos por nada particular, me refiro, nos sumamos evidentemente, por eso non interviñen, non? E agora, indo ao, O que estamos eh entendemos que non que é necesaria, o sea, que é necesaria e que facilitaría moito, sobre todo, aos veciños da Contorna a posibilidade de amañar eh temas como o, o do DNI, incluso a posibilidade de que tuveran na, a, o sea, a parte da oficina que hubiera a posibilidade de, de do traballo propio da policía, porque ao final eh tanto a policía local como a Garda Civil eh non hai na comarca, non hai moita Entendemos que hai necesidade, xa sei que non patrullarían por fora de Betanzos, pero ao final eh, Betanzos é pequeno, o mellor non, non ten esa posibilidade. Se si é oficina para o DNI, pois pues oficina para o DNI. Se si é para máis, tampouco polleríamos pagar. Quero dicir que vamos a apoiálo sin problema ningún. Tava o nacionalista. Alcalde, eu supoño que a ninguén lle collerá de sorpresa, que desde o Venega digamos que non vemos con excesivos boxollos o despregamento de máis policía española no noso país e que abogamos por desenvolver plenamente o Estatuto de Autonomía e implantar a Policía Integral Galega, non? Con cambio que isto podría supor máis, isto non impide que, obviamente, pois, recoñezamos que efectivamente, bueno, pois, eh, o servizo nos termos nos que actualmente hai que desenvolver no noso país na nosa cidade, forraría a nosa vicinanza un lote de kilómetros necesarios, un lote de molestias, a nosa veciñanza e a veciñanza dos municipios da nosa comarca, da nosa parte de Xuicial, e nese sentido, pois, efectivamente creemos que o servizo aquí é unha millora e reducir as molestias. E o noso voto, polo tanto, vai ser da extensión. Por debo de Betanzos Novo. Capital de Comarca, cabeceira de partido judicial e hai que garantizar e axudar a que isto siga sendo así. Temos que manter e conseguir ter para Betanzos todos os servizos posibles. A excepción dos documentos de identidade, pasaportes e permisos de estranxería son deses servizos que, ainda como día propostas se deben o de maneira precaria, convén tenlo de mellor calidade e de maneira permanente. Tendo en conta que hoxa competencia é exclusivamente dese de corpo de policía, pois pues apoiaremos esta proposta. O Popular. Claro, no bien, evidentemente, que eh, nuestra postura va a ser totalmente favorable en este aspecto, como bien dice la exposición de, motivos, pues no solo eh, como comarca sino como partido judicial, aglutina una masa de población eh, más que importante para poder tener este, este tipo de, de servicios, que es al fin al cabo una oficina pues, para tramitar todos estos expedientes, como bien se menciona en la, en la en la, exposición de motivos y evidentemente pues, por la parte que me compete como miembro pues, de alguna de estas comisiones en Madrid pues eh, decirle al señor alcalde que desde luego también me pongo a su disposición para cualquier cosa que necesiten e que haya que eh, intentar eh, hacer llegar allí. Por lo cual, eh, desde el Grupo Popular, o eh, nuestro voto va a ser favorable. ben entendo que está aprobado por unanimidade e agradezco a todos. Ah, sí, con extensión do, do Grupo Nacionalista. E eh, agradezco a que votou a favor así y agradezco tamén un ofrecimiento por parte de, do portavoz popular y evidentemente que, que todos andarán. Todos andará. Ben, eh, señor secretario, se aproba que os votos a favor ben, se manifestaron o voto, voto do Grupo Popular Grupo Socialista, Betanzos Novo abstención do Grupo Nacionalista e o, o voto a favor de Betanzos en Común Punto siguiente